Muchísimas gracias por venir una tarde de fin de semana tan buena como esta a compartir este rato conmigo. Agradecemos a todas las Marías que estáis aquí presentes. Para mí non é vir a Pontevedra, é volver a Boa Vila, non? Teño recordos fermosísimos tanto de Campo Longo, onde estuve vivindo, como despois na Moreira, no Campo da Torre. Claro, non é vir, é volver a un sitio onde gardo, bueno, boas amigas e vos amigos que me apoyaron durante un tempo que era difícil, como era o tempo de estudio, pero cunha lembranza dulce, porque claro, todo que acaba ben, pois ao final deixa aí un bo recordo, non? En todo caso, foi que a complicidade de moita xente que está non moi longe de aquí, que iso todo se fixo posible. Pois outro día decidindo no paso, é certo que había xa algún tempo que se me inducía a facelo, pero finalmente a reflexión que me levou a iso foi unha reflexión de carácter individual, unha reflexión, bueno, pensada, meditada, que quería compartir con vos, non? Para a partir de aí explicar un poquinho caso do camiño que fixen, como vexo eu este proxecto, e a partir de aí xa simplemente deixarvos que vos tomen esa palabra e se queredes dialogamos sobre, non solamente sobre mí, sino sobre o conxunto do proxecto do que entendemos para nos debe ser a Marea Galega, non? Ben, por que un magistrado abandona a súa cómoda posición, colga a toga e se vota en algo aparentemente tan incerto como é unha organización política recén creada, como o caso da Marea Galega? Bueno, pois é un camiño relativamente difícil, pero relativamente fácil, non? Na miña trayectoria personal, o meu compromiso social me levou pois, a estar traballando pois, en cada momento da miña vida, pois, no entorno onde estuve inserido, non? Na etapa estudiantil, pois, pegando cartéis, organizando charlas, diré que alguna vez correndo diante da policía, pero poucas, eh? E posteriormente, bueno, pois, a madurez que me collendo tamén co tempo no ámbito profesional, os levaba a coller unha serie de conviccións. No meu traballo poden ver, ao longo dos primeiros anos, que era onde xa empezaba a despuntar a crise económica, nun tribunal se dirimen conflictos e se solucionan os problemas da xente. Moitas veces a xente ven o xulgado cando o resto dos mecanismos públicos fallaron para a solución dos conflictos, non? Entón, cando non queda máis amparo que os tribunais, é cando se ven ali como último baluarte defensivo. Baluarte defensivo dunhos dereitos que non se ven satisfeitos de ninguna outra maneira. E, ainda que as causas son variopintas e moitas delas, traslucía unha sola idea, que era a idea de desamparo por parte dos poderes públicos ante un sufrimento que estaba tendo lugar na sociedade e que non era atendido correctamente. E falo de sufrimento non xa de situacións de extrema pobreza, como pode ser aqueles casos de falta de tutela, de prestacións de carácter económico a xentes que eran debidas, sino situacións que acabaron sendo asfixiantes e que eran consecuencia dunha situación de legalidade falsaria, de legalidade impostora cos dereitos fundamentais. Estou falando dun tema que eu vivo personalmente no ámbito profesional con outros compañeros de profesión e que aquí na zona sur de Galicia se viviu tamén moi de preta, como pode ser o caso do tema das preferentes, non? Onde teñamos un sistema que legalmente protexía unha forma de estafa institucionalizada por medio dos bancos. Ou como sucedeu tamén no caso dos asafizamentos, onde o sistema hipotecario que tiña na súa versión actual máis de 60 anos de vixencia era tutelado inicialmente incluso polos propios tribunais, facendo que a xente en situacións absolutamente leoninas, abusivas por parte dos bancos, tuvesen que conformarse cas condicións que continuamente lles impoñía a parte forte da relación, non? Isto todo sucede nun momento no que aos xulgados empeza a chegar tamén desde a rúa un ruido, non? Un ruido ao que ao final pues, acaban sendo permeables tamén as portas e as festas do xulgado, e entón os xuíces e as xuíces empezamos a ver que realmente está pasando algo que é moi gordo, algo que está colocando a xente en situacións de absoluta precariedade, por non decir de absoluta necesidade, e que era necesario resolver, que nos encontramos con un problema, e que había un armazón xurídico que protexía perfectamente. Entón, claro, a solución fácil, a solución non conflictiva, a solución non traballada, era de aplicar directamente a legislación vixente, e aquí acabou o problema, e a xente na rúa, eso sí. Que pasa? Os xuíces e as xuíces tomamos conciencia de que era necesario buscar unha salida xusta á crise, e iso supuña, entre outras cousas, saltarnos a lei. Cuidado que como dice, que era, traballamos como xuíces, non? Saltarse a lei para buscar nos valores fundamentais das cartas internacionais de dereitos, na parte de dereitos fundamentais da Constitución, cal é a verdadeira tutela do Estado Social.
De tal maneira que nós tivemos que converternos ante a inacción dos poderes públicos protexendo a cidadanía, non só como consumidores, sino sobre todo como persoas, e tivemos que ser nós os que, de forma provisional, solucionásemos ese problema. Digo de forma provisional porque, claro, obrigamos a unha reforma legislativa, que despois foi insuficiente, os tribunais volveron a declarar, houve que facer outra reforma, e ao final, a romper co sistema hipotecario, solamente foi unha cuestión que tivo como causa un malestar social que chegou aos xulgados, unhos xulgados que chegaron a ser permeables da situación que estaba pasando na rúa e unha aposta decidida de militancia nos dereitos fundamentais para dar unha salida xusta á crise. E a min colleume no medio de todo eso. Puiden vivir con xusto contas compañeras e compañeros esta situación. Entón, claro, un sempre queda reflexionando se si está facendo todo o que pode e todo o que debe para poder mudar as cousas, non? Entón, bueno, por aí viría un fío. Outro fío ven cando a partir de 2010 eu empezo a traballar na Asociación Contencioso Administrativa e teño oportunidade de ver como funciona a administración por dentro. E entón, claro, un cando se chega a esa jurisdicción faino desde o buenismo, non? A administración actúa en pro do interese xeral. Solo pode actuar en pro do interese xeral. Pero despois un ve a forma de actuar da administración e se encontra con que non todas as administracións son iguais, non todas actúan cos mesmos valores, non todas actúan ca mesma ética, e resulta que moitas veces o resultado dunha actuación administrativa non é consecuencia de buscar o mellor para a xente, sino a veces a consecuencia de mirar para os propios intereses dos gobernantes, decisións que non son atribuibles aos funcionarios ou funcionarias, sino a decisións políticas dos que dirixen a administración. Decisións políticas, algunhas delas, que tiñan razón simplemente, por exemplo, en algo tan bonito macroeconómico como era cadrar as contas a cambio de sacrificar os dereitos da xente. Lembro casos particulares que me chamaron moitísima atención, como era o caso de que a Xunta denegase prestacións sociais as que había dereito como consecuencia de aplicación da Lei de Dependencia simplemente para forrar cartos, sabendo que a xente tiña dereito a recibilas. Entón a xente tiña que pasar o custe de tempo e o custe de cartos de ter que vir ao xulgado, votar un, dous, tres e a catro anos para poder recibir unha prestación a que tiña dereito. E aínda cando morrían as persoas dependentes polo camiño, tiñan a desfachatez de negarlle a legitimación no proceso a xente que se presentaba como herdeiros na reclamación deses dereitos. E desde logo, claro, aún fervelle o sangue, non? Porque dix, home, isto non pode ser, isto non é xusto, non? Da mesma maneira, cando se negaba as pagas dos trienios aos funcionarios interinos, cando se sabía que había obrigación de pagalas, ou mesmo cando, con relación á paga extra, xa os tribunais declararon fai tres anos que era necesario devolver esa paga que fora incautada ilegítimamente, e aínda acabamos de ver como Feijó, onte ou antonte, anunciou que iba a devolver unha cuarta parte da paga extra incautada ilegalmente. Algo que xa tiña que facer por obligación de sentencia, pretendéndonos colar, por outra parte, como acción pública graciosa, o que era realmente unha acción de vida como consecuencia dos tribunais. Entón, claro, eso en quen está traballando de cerca e ve isto máis de cerca, di, vamos a ver, isto non pode seguir así. Entón vemos que, dun lado, un conflito social non resolto por parte dos poderes públicos, unha insolidaridade dos poderes públicos que a xente que o está pasando mal, e, doutra banda, ver de cerca como a actuación administrativa se separaba notoriamente de cal era a defensa dos intereses xerais. Entón, claro, en paralelo a isto, sucede outra cousa. Un é xuiz, pero, ainda que está no seu pazo de marfil, pues, non é alleo, porque pola venta entran cousas, e aparte de entrar o ruido daquilo que directamente estaba relacionado cos tribunais, tamén un ve que está pasando na sociedade. Non? Entón, aí, como cidadán, ben informado, pero simplemente como cidadán, observando desde fora, pero desde cerca, as dinámicas sociais, ve como, ou foi o meu caso, vin como, e vin como con envexa, se que a envexa pode ser sana, con envexa sana, como estaba cambiando algo socialmente, como había unha toma de conciencia, de consciencia política, como nunca antes sucedera no noso país na época recente, ou polo menos non teñen precedente, o mellor se cadra, desde o fenómeno de nunca máis, non? Que era que, en primeiro lugar, o movimento de confluencia, de superación de espacios políticos, antes estancos en Galicia, onde pues, a esquerda estaba agrupada ou separada por unhos valados que parecían inmutables e inalcanzables, como era pues, a esquerda de ámbito nacionalista e a esquerda de ámbito federalista ou a tradición republicana. E ese primeiro experimento en 2012 que sigue evolucionando e que posteriormente dá lugar a que partidos políticos diferentes e tradicións políticas diferentes se encontren porque entenden que hai algo moito máis forte que os une que aquilo que os separa.
que un radical compromiso coa xustiza social nun marco de convivencia que é o galego, non? E en paralelo xorde, desde o punto de vista máis próximo, desde a solidaridade máis próxima nas vilas e nas cidades, o movimento municipalista que en cada unha das vilas vai dando lugar a sucesiva formación de mareas, fenómeno que é tan masivo que hasta nas vilas de interior acaban aparecendo mareas, non? Ainda que se xa unha contradición nos propios términos, non? Entonces, claro, para calquera que ve desde lonxe este fenómeno, ainda que seña non moi lonxe, pero desde fora, este fenómeno diz, home, que está pasando aquí, non? Hai unha conciencia social que antes non existía ou que estaba letargada, porque sobre todo sucede, polo menos así fun percibindo eu, que incluso xente nova que estuvera permanente ou constantemente ou desde o inicio da súa vida allea a vida pública, a vida política, dá o salto, sae á rúa como estamos agora e toma consciencia de que ten que facer algo, porque é algo que está nas mãos de todos e é un deber de todas e de todos estar aí para reivindicar aquilo que nos corresponde. Entón, claro, cal é o punto seguido que me parece xa fenomenal en relación a todo isto, non? E que eu creo que é un valor engadido que temos como galegas e galegos desde o pasado 30 de xullo, pois a confluencia que finalmente se produce no ámbito da Marea Galega entre partidos políticos por un lado, mareas municipalistas polo outro e movimentos de adhesión individual polo outro. Eso crea un instrumento de transformación política, unha organización política nova, unha organización que é capaz de coordinar, mantendo a súa autonomía e mantendo a súa esencia, a partidos políticos, a mareas de distinta índole e a persoas particulares que se achegan a ese proxecto. Entón, claro, ese aparato xa de transformación que pretende, dun lado, articular espacios sociais, do outro lado, articular organizacións políticas, e do outro lado, cunha firme vocación de servicio público, home, fai que un diga, xa non se pode parar máis na casa, non? E entón, este case podría ser un pouco o punto de inflexión que me levou a min a decidirme a tomar partido, neste caso pola vía política directamente, postulándome para participar con vos nun proxecto colectivo e compartido dentro da Marea Galega. Hasta este momento o meu compromiso producíase dentro do ámbito judicial, que era o único que me permitía, como consecuencia de ser xuiz, dentro da formación Xuces para a Democracia, que para mí funcionou, igual que para moitas compañeras e compañeros, como verdadeira escola ética de defensa radical da xustiza social e dos dereitos fundamentais, como dicía Ferrajoli, en defensa da lei do máis débil, non da lei do máis forte, non? E entón, claro, ese compromiso hasta este momento máis ou menos iba enchendo a vida e o corazón de un, pero neste momento ilusionante social xa parece que o compromiso teña que tomar outra forma de estar e outra forma de ser, non? Como dicía Stefan Hessel, tras un momento inicial de indignación era necesario o momento do compromiso, e o momento do compromiso é diferente en función das posibilidades de cada quen e do momento vital no que se encontre cada quen. Eu encontrábame cómodo, é verdad que me encontraba cómodo, pero ao mesmo tempo non me cabía cunha sentencia. Isto non podo deixar de ver isto desde longe. Necesito achegarme a marea, necesito mergullarme na marea. E esa foi a razón última pola que cheguei a tomar a decisión que tomei a semana pasada. Por que digo que a semana pasada? Claro, especulouse moito de si eu era pois o candidato de consenso buscado polos alcaldes, polas cúpulas, isto e outro, que é de verdad e que é de mentira. Bueno, pois hai algo de verdad e hai algo de mentira. O que é de verdad é que desde que foron as eleccións pasadas e que empezou o movimento preconstituinte, eu cuadrei un par de veces un par de actos oficiais con dous dos alcaldes que eran amigos meus por outra parte da etapa universitaria, Martiño dos CAF, cando estaba ali na asociación de estudiantes ali, bueno, facendo os revoltosos, que era o que mellor se nos daba na época universitaria, e con Xulio Ferreiro posteriormente tamén no equipo de investigación da universidade e como xuiz que foi en la Audiencia Provincial de Lugo, tamén compartindo espacios e cafés. Bueno, na medida que nos coñecíamos, dixo, home, tú como ves esto, xa sabes que é ese ruxo de que tú encaixabas ben, e dixen, ui, non sei se vou encaixar ou non, porque ainda non sei cal é a organización, non? Entón, cando haxe organización, xa se verá, hasta ese momento, pois non hai nada que falar, non? Home, bueno, dixo, bueno, non hai nada que falar. Entón, que pasou? Finalmente, o sábado pasado, tuvo lugar ese efeito maravilloso que foi a constitución en Vigo da Gran Marea Galega, non? Que foi unha organización que eu creo que vai ser un referente político, non somente por reconstituir o espacio político galego, senón vai ser un referente para outras partes do Estado. E agora explico por qué. Porque tivo a habilidade de aglutinar partidos
de aglutinar mareas, movimentos municipalistas que aparte vos que levades tempo xa nesta dinámica vedes que algúns son moi diferentes entre sí, é dicir, non todas as mareas teñen as mesmas dinámicas, as mesmas problemas de funcionamento, é dicir, existe unha pluralidade incluso dentro dese movimento ciudadanista que as fai moi diferentes unhas de outras. E sin embargo, tanto a tradición partidaria como a tradición ciudadanista e a adhesión posterior individual foron quen de converxer nunha organización que permitía a doble militancia e que, polo tanto, ninguén tuvese que renunciar ás súas propias señas de identidade. Pero onde hai un esforzo de cohesión, un esforzo de converxencia, porque existen unha serie de valores que nos poñen a todas e a todos en común, nos poñen alrededor unhas de outras en círculo nunha praza. Que valores me chamaron a atención a min desto? Chamoume a atención, en primer lugar, a síntese que a nivel organizativo se produciu, é dicir, a converxencia do espacio partidario e do espacio cidadán, se a capacidade de poder actuar organizadamente. E sorprendeu-me tamén moi gratamente, dentro do corpus ideolóxico que se pretende para a Marea Galega, a síntese da confluencia de dúas correntes ou de dúas ou tres tradicións diferentes, en la que nunca tan alonxadas en Galicia como se pretendía facer ver, como era o caso do nacionalismo, como un vector fundamental no espacio público galego, e os outros vectores que proviñan do espacio do republicanismo e do espacio do federalismo. Todas elas porque encontraron un punto de equilibrio que eu creo que é fundamental a hora de entender e interpretar a realidade na que vivimos, que é a construcción dun proxecto nacional para Galicia. É dicir, partindo da afirmación compartida de todos estes actores de que Galicia é unha nación, a necesidade de dotarnos dun instrumento político propio que tuvese capacidade de responder políticamente ás necesidades dese suxeito. Que penso da nación e que creo que é o concepto compartido que xace no fondo da Marea Galega? O país é o espacio básico de solidaridade, o marco básico de convivencia, tecido por marcos, algúns deles, e por fíos de carácter involuntario e histórico, e outros que son os que creo que nos importan máis a todos hoxendía, con lazos voluntarios de solidaridade. É dicir, o marco concreto no que queremos establecer a nosa convivencia máis inmediata. Ese recoñecemento e ese coñecemento de carácter nacional para o noso país fai que necesitemos interpretar a realidade para poderlle dar unha dimensión xurídica, unha dimensión política a isto. Isto significa que neste momento necesitemos superar os instrumentos que temos de autogoberno a efectos políticos ou xurídicos. Eu neste momento inmediato sostuve estes días que non, por unha razón. Por a razón de que os instrumentos de autogoberno ainda non foron explorados hasta o seu límite, que é unha cousa que moitas veces se aveira e non se ten suficientemente en conta. O Estatuto de Autonomía estuvo xestionado durante todo o tempo histórico, prácticamente, agás algún período máis ben illado e con poca capacidade para rematar o seu desenvolvemento, por gobernantes e gobernantes que non creían no país. No, neste caso é gobernantes, casi non eran nin gobernantes. Ahora aquí non vamos a aplorar esa diferenciación porque non llevamos a atribuir de méritos as mulleres na dirección da organización cando non estuveron. Foi un demérito dos gobernantes o feito de non desenvolver o Estatuto de Autonomía, de tal maneira que, por exemplo, ainda a día de hoxe, competencias tan importantes como podían ser de autogoverno, como o desplegamento dunha policía autonómica integral ou como a estruturación do país en comarcas para efectos de poder estruturar e vertebrar o territorio dunha forma racional tamén para a asignación de recursos públicos, non se tivo producido hasta este momento. E, en segundo lugar, porque dentro do marco de transferencias posibles, dentro do marco constitucional, todavía non se ten producido ese desenvolvemento completo do marco de transferencias. Entre outras cousas, porque o goberno de Feijóo, desde que chegou en 2009, non se preocupou de abrir a carpeta para continuar co proceso de transferencias que iniciaran os gobernos anteriores. En ese sentido, temos que seguir soportando que, por exemplo, competencias como relativas ao control do tráfico mariño, que para nós non é indiferente, sino que, entre outras cousas, ten a función de protexer unha das nosas maiores riquezas productivas, como é o mar, se encontre en maus dunha administración que, despois dunha catástrofe como a do Prestige, ainda tardou 9 anos en aprobar un plan nacional de contingencia marítima que ainda non foi desenvolto. Entón, claro, esa é a situación que temos a día de hoxe. Cal debe ser a nosa función, entendo eu, como Marea Galega, no momento histórico que temos alrededor da construcción dun proxecto nacional? Desenvolver todas as ferramentas do autogoverno. Por eso, dado que nos quedan nada máis 50 días de aquí ás eleccións, a proposta creo que da Marea debe de ser articular un discurso que permita o desenvolvemento pleno desas competencias e o establecemento dun corpus
de carácter programático que nos permita proxectar socialmente esta idea nacional. Esta idea nacional que se fai sobre unha sociedade que ten unha alta conciencia de galeguidade, moito máis alta, por certo, e o digo tamén por experiencia de ter vivido ali, que en algunhas zonas do País Vasco teñen de si mesmas, ou de catalanidade que algúns estratos sociais da propia Cataluña. Sin embargo, aquí existe unha identificación moi homoxénea que, sin embargo, non estivo acompañada sempre dunha proxección no político ou no electoral. Eu creo que a Marea Galega é a oportunidade de establecer esa síntese entre confluencias que crea un verdadeiro corpus político que seña capaz de dotar de personalidade política propia a ese sentimento. E, de outra banda, ese segundo vector, que foi o que na época da crise dos últimos anos foi o primeiro que converxeu a sacar a xente da rúa, da casa, sacala á rúa e poñela en pena a defensa dos delitos sociais, que foi a relativa a un compromiso radical ca xustiza social. E o compromiso radical ca xustiza social supuña non conformarse ca legalidade vixente, supuña non conformarse ca as políticas públicas e supuña non conformarse con algo que nos viñan como algo sobre o que non se podía intervir. Os procesos sociais non son procesos casuais, son procesos causais. E como son procesos causais, a existencia dos poderes públicos ten que ter como finalidade rectora fundamental intervir neses procesos. Porque hai desigualdades que non teñen causas naturais, teñen causas sociais, e polo tanto se pode e se debe intervir nelas para que todo o mundo teña as mesmas oportunidades. Asistimos nos últimos anos, por non decir moitísimos anos atrás, aos gobernos que realizaron unhas políticas públicas que non se dedicaban a favorecer as maiorías sociais e si, só a determinadas élites que eran, a veces literalmente, os seus amigos e parentes. E esa serie de políticas públicas levounos, en primer lugar, a unha privatización de servicios, que levou a unha precarización dos servicios, porque paradoxicamente, aquí, a privatización levou a un menoscabo do servicio, a un menoscabo dos salarios, das relacións laborais da xente que estaba traballando, a unha depreciación da calidade do servicio, e aínda ademais a prácticas corruptas para ver quen se quedaba co servicio privatizado. Ademais, en relación a isto, con outra trampa adicional, esa trampa ideolóxica que se utilizaba como argumento, non, hai que privatizar porque o Estado é o peor xestor. Home, se tú estás xestionando o Estado e dices que o Estado é o peor xestor, estás te recoñecendo como mal xestor. Logo que tens que facer é irte. Ou non? Bueno, pois Feijóo, lonxe de irse, continuou adiante ca privatización, demostrando así a súa incapacidade de xestión. Entre as últimas vergonzas que temos é pues, a posta en marcha do Álvaro Cunqueiro, de todo o que xa leva de sabido que non fai falta aquí de conte, non? Entón, claro, a coexistencia destes dos vectores fundamentais na Marea Galega como proxecto político fan que, na opinión de calquera cidadán ou cidadá que se achega a este proxecto, vexa como algo con alta capacidade de seducción e con alta capacidade de vincular a calquera persoa que sinta o seu compromiso co seu país e o compromiso que a solidaridade a que creo que todas e todos estamos chamados, non? E esas foron as razos polas que, bueno, mal que ben, pois un razonando que o meu sitio era este, que o momento era este, e por iso non veño aquí a destacar sobre nada, veño aquí a poñerme ao servicio voso, a poñerme ao servicio dun equipo moi grande de mulleres e homes. Eu comentaba antes, non? Cando empecé cos primeiros encontros cas mareas, eu decía, iba a poñer, veño aquí como un rapaz cos zapatos novos, non? A traballar con ilusión esta nova etapa. E cheguei ás asambleas e me encontré con que a xente tiña os zapatos xa gastados. É dicir, que o que para min era botar a andar nunha nova forma de organización, que era a forma de organización en ámbito completamente horizontal, en ámbito completamente asambleario e cooperativo, era algo que a xente con moita ilusión levaba xa nos desenvolvendo. E crédeme que, visto desde fora, non se dá idea do que é unha vez que se mete dentro. E desde logo a experiencia miña é recente, pero todo o que fun vendo e todo o que fun oindo non é nada comparado co que estou sentindo, co que estou vivindo agora que empezo a coñecer de cerca este movimento. Co cal, o único que fago é eso, con este acto é poñerme a vosa disposición, ofrecervos todos os poucos escasos recursos que teña, que son simplemente o coñecemento aprendido ao longo destes anos, a conciencia e a consciencia da situación que nos levou hasta aquí, a conciencia e a consciencia da vosa capacidade de organizármonos e a conciencia e a consciencia de que xuntas e xuntos podemos acadar un resultado de transformación para Galicia e que é algo que non debemos renunciar. Por certo, que non se me escapa tamén, agora conxugando o verbo en relación a Podemos,
e vou dar tamén a miña opinión sobre o tema. Mirade, creo que a organización que se constituiu outro día fixo de forma suficientemente aberta e suficientemente xenerosa para que todo o mundo que se encontra nas súas coordenadas sociais, nas súas coordenadas emocionais, teña sitio dentro da confluencia. Eu creo que o feito de que a organización creada o sábado pasado permita a doble militancia é algo que calquera debe entender como un acto de xenerosidade e que faga que ninguén teña que renunciar a nada. É dicir, confluir, eu sempre digo, en parte, confluir é renunciar, pero renunciar un pouquiño a cambio de obter un ben maior. Ese ben maior é obter a capacidade de transformación social. E a capacidade de transformación social obtense de dúas maneiras. En primeiro lugar, conxugando vontades e tecendo complicidades, e en segundo lugar, aproveitando a lei electoral. E, polo tanto, tanto un como outro vector deberán de ser suficientes como para que calquera que se encontre interpelado polo noso espacio social e emocional estea dentro da confluencia. Eu estou seguro de que Podemos, a dirección política de Podemos en Galicia, da mesma maneira que a súa xente xa entendeu de forma moi mayoritaria, dentro do seu propio proceso interno vai acabar chegando á conclusión de que o seu espacio natural é a confluencia. Por que? Porque a confluencia non fai que ninguén teña que renunciar a existir como partido, nin a súa propia autoorganización. Simplemente reclama a autoorganización para poder responder eficazmente aos problemas que ten unha sociedade concreta, como é a galega, e a responder ás necesidades dunha dinámica política propia, como é a galega. Non debemos copiar fórmulas que poden funcionar noutro sitio, porque aquí poden non funcionar. O feito de que en Barcelona ou en Cataluña se fixese unha fórmula de coalición, para non ser algo bello, porque aquí xa ensaiamos fórmulas de coalición e chegamos á conclusión de que a coalición non explicaba de forma suficiente unha forma de integración e de participación de todas aquelas e de todos aqueles que estábamos chamados a confluir. Por eso foi a necesidade a creación do Partido Instrumental a semana pasada e organizármonos alrededor da Marea Galega. Primeiro, para seguir vivindo, sobrevivindo e coexistindo, e en segundo lugar, para sumar esforzos. Por eso, a miña a derradeira parte desta intervención antes das vosas preguntas e comentarios quere ser isa un chamamento sincero a que a organización no que a dirección, porque estou seguro e sei, no, e aparte vos tamén o sabedes que a xente de Podemos está participando nas mareas e o sigue facendo con normalidade nos espacios de confluencia como fixo hasta agora, se integre dentro deste espacio que ten a vocación de ser a casa común, de ser a casa común da nova hexemonía social, da xemonaiza social que xa somos de feito e que vamos a ser de dereito a partir do día 25. Eu creo que non debemos de pensar que veñemos aquí nin para ser terceira nin segunda forza política. Nos estamos seguros da xemonía social e, polo tanto, nos corresponde en coherencia ca xemonía social a xemonía política. Non hai votantes do PP, hai votantes. Non hai votantes do PP, hai cidadáns e cidadáns que nun momento determinado apostaron por un proxecto, se cadra en parte por culpa nosa, porque non fomos capaces de ofrecerles un instrumento político que dese certezas, que dese seguridades e que dese claridade nas mensaxes. Agora sí que o temos. De feito, desde a constitución da organización o sábado pasado, existe unha organización, unha comisión de programa, está traballando de forma espectacular e a que vos chamo tamén a todos que creades que tedes algo de interés que aportar, que seguro que é moito, para establecer unha mensaxe, un discurso que seña suficientemente habilidoso para desmontar as mentiras da mala xestión do Partido Popular. E isto por qué? Porque vamos a ter que ser habilidosos por unha razón. Está habendo unha chuvia, non de millóns, de anuncios de millóns, que é algo diferente. E en segundo lugar, está habendo, bueno, o Doga estuvo botando fume nos últimos meses anunciando leis, anunciando decretos, anunciando normativas. Todo isto por qué? Para cubrir titulares de xornais. E todo isto para qué? Para tapar a inexistencia dunha verdadeira política pública durante os anos anteriores. É dicir, hai que aplicar, agora vanse aprobar as directrices da paisaxe, por poñer un caso. Ou se aprobou agora, fai tres meses, a lei do solo. Ai, aprobamos a lei do solo, aprobamos as directrices da paisaxe, bueno, e antes que fixaches? Claro, porque agora estamos en eleccións. Vamos a devolver a paga extra, bueno, e por que non devolviches antes, si desde 2012 sabías que había que devolvela? Temos a obligación de desenmascarar con intelixencia ese discurso de bons xestores que teñen o Partido Popular. E por eso este equipo que temos de traballo e que está funcionando xa a pleno rendemento a pesar de ser o mes de agosto, porque son xente que ten a mesma ilusión que tedes vos de salir da praia para vir aquí a ter este acto colectivo,
ten claro cal son as prioridades, non? Necesitamos esa inteligencia, e con isto remato, porque xa non nos vale, e a xente, a sociedade agora de cada seleccións sabio, xa non nos vale o mensaxe de indignación únicamente. É dicir, hasta agora podíamos decir, como primeira expresión para sacar a xente á rúa, aposta en riba da mesa de cales eran os problemas. Temos problemas de desafiuzamentos, temos problemas de precariedade, vale, é certo. Pero agora nos vamos a encontrar cun Partido Popular que nos vai dicir, ai, sí, xa, pero nosotros aprobamos este ano, no que vai de ano, e son datos reais, dúas leis que inciden en materia de desafiuzamentos. E o ano pasado chegamos un convenio ca Sareb. E ademais, fai dous anos, chegamos un convenio co Colexio de Abogados, tamén para asistencia xurídica gratuita. Co cal, ustedes, a xente da confluencia, non nos veñan con historias. Claro, que facemos? O que temos que facer é dicir a verdade. E a verdade é que estas leis se aprobaron sin memoria económica, sen desenvolvemento reglamentario, sen actuación administrativa, e que foi todo política de galería, e que non tivo incidencia real na sociedade. E, polo tanto, necesitamos que todas e todos esteades preparadas para ese combate e, polo tanto, teñamos ferramenta ideolóxica para combatir eficazmente ese discurso. Por iso é necesario a complicidade de todo o mundo no discurso social. Non abonda que haxa un bo fichaxe ou que haxa unha boa persoa ou dúas ou tres ou catro. Temos que ser todas e todos comuns máis, cada un poñendo o que teña a súa disposición, que eu creo que moito, porque todas e todos temos, como mínimo, dúas maos para traballar e un corazón para sentir, e unha cabeza para pensar. E entre todas as que temos aquí, eu creo que con iso todo, a confluencia e o cambio político será algo imparable. Moitísimas gracias.